abrimos os pés un pelín máis do ancho das cadeiras, deixando os pés mirando para fora. Collemos aire, brazos arriba, conectamos tamén o abdomen, alargamos as costas cara ao ceo e exhala, baixa lentamente cara abaixo, cara ao chan. Colle aire, sube arriba e facemos así 5 veces e baixa. 1, vai, 2, baixa, 3, baixa, 4 e baixa, 5, quedamos abaixo, comenzamos a realizar suaves balanceos cara aos lados, elevando os talóns do chan, un lado, outro. Dende aquí regresamos ao centro, abrimos brazos, abrindo as pernas cara fora e envío dentro e alarga as costas cara ao ceo, relaxando os ombreiros. Respira. Activamos tamén o solo pelviano. 2. E unha máis. Ben, dende aquí doblamos o codo dereito, empurrando a perna cara fora, brazo esquerdo sube por arriba e abrimos o brazo dereito ao mesmo tempo que o brazo esquerdo, alargando o corpo. De novo, embigo dentro. Abre o peito, regresa, cambiamos de lado, brazo esquerdo empurra a perna, brazo dereito arriba, abre, regresa, unha máis cada lado, brazo dereito, brazo esquerdo arriba, abre, regresa, cambia de lado e regresa. Perfecto, dende aquí levamos a perna dereita, dobla da cara ao chan, regresa, perna esquerda. Eso é, perna dereita, unha máis cada perna, con moita conciencia, moito cuidado para non facernos dano. Esquerda, perfecto, dende aquí baixamos ao chan como ben poidas, sexa coas mans ou sen elas, cruzamos as pernas diante. Dende aquí poñemos conciencia sobre todo na parte do abdomen e dos costados, as costelas dentro, suxeitando, facendo aquí como unha especie de coraza, e alarga cara ao ceo. Alarga ben cara ao ceo, relaxa os ombros, solo pelviano activo. Vamos a facer unha pequena conexión aquí. Ao mesmo tempo que respiras, ti sente como o corpo crece arriba, cada vez crece un pelín máis. Colle aire, activa, vai activando as diferentes zonas con conciencia, porque estas de forma inconsciente van a irse desactivando, entón ti tes que poñer ese plus de conciencia aí. Relaxa os ombreiros, crece arriba, envío dentro, solo pelviano, colle aire, relaxa ombros, e unha máis, crece, activa, ben, dende aquí abrimos os brazos aos lados, brazo esquerdo ao chan, brazo dereito por arriba, e alarga todo ese costado mantendo en vivo dentro. Eso é, cambia de lado, exhala, outro lado, regresa, cambia, regresa, cambia, e regresa, cambia, e regresa, cambia. Dende aquí regresamos ao centro, brazo dereito vai para atrás, esquerdo cruza por diante da perna realizando unha torsión, a cabeza tamén vai cara atrás. Relaxa os ombros, respira. Regresa a cabeza, regresa todo o corpo, cambia de lado, crece. Co corpo cara ao ceo, alarga ben, cabeza atrás, respira, relaxa ombros, e regresa ao centro. Dende aquí vamos a xuntar as mans diantes, mobilizamos os ombreiros cara atrás para ir liberando tensión, recuperar un polín de mobilidade, hidratar o corpo. Cara adiante.
E solto os brazos, mobilizamos o pescozo con cuidado, mantendo alargado o corpo, solo pelviano activo. Ampliamos movimento por detrás. Regresa, coge aire. Solta. Coge aire. Solta.